Pois moi boa tarde, moitísimas grazas por achegarvos aquí a este convite da Asociación Cultural Alexandre Bóveda dentro dun ciclo, non? Que leva un título de Pensando o Futuro, non? De pensándose cada o presente para construir ese futuro. É un ciclo de 8 palestras que remataremos o luns que ven con Mario Pansera, falando de progresar sen crecemento, non? De tamén dun tema aí moi interesante da necesidade de replantearnos para progresar, para estar mellor necesitamos seguir medrando ou podemos pararnos e reflexionar. Ese será o último das palestras deste ciclo ata a volta de vacacións que seguiremos con el no mes de outubro. Hoxe acompáñanos Manolo Rivas. O día que abrimos, Manolo, bueno, aquí hai xente que antes de que non fixéramos nada, non lo sabían, pero xa se anotaran, pero vale, aí se dixemos que non, que até que o abríramos ali non se podía anotar. Unha persona moi querida na cidade polo seu compromiso, sempre por estar ali onde se lle pide que como sacrificio que usei, que hoxe personal que fixo para estar aquí con 4 horas de viaxe e que debe volver mañá. Esta saudade do porvir con Manolo Rivas, narrador, poeta, ensayista, un home que comeza a traballar en xornais da cidade, no Ideal Galego, na Voz, tamén no País, unha obra amplísima, traducida a máis de 30 linguas. Eu hoxe quixen coller da caixa e sin tal trouxen algúns libros, resultaba moi difícil escoller e acabei colocando aí esa mena lectora, que tamén ten moito que ver con esta saudade do porvir que titula esa palestra de hoxe. Seguramente moitos de vos sodes lectores de Manolo, das súas novelas, da súa poesía, ou seguides noutros medios, el ademais de xornalista, ou tamén, como digo, ademais non, quizás por ser xornalista, e tamén co-director de Luces, tamén outra deses puntos de optimismo, de haber mantido unha revista en galego xa con unha longa trayectoria e aí con lectores e con temas de interese para todos. Quixen simplemente facer aquí con unha escolla que non sabía de premios, aquel premio de poesía nova de Ofacho do ano 1978, logo tivo o premio Torrente Ballester de narrativa, o premio nacional de narrativa nacional español de narrativa, o premio da crítica española, o premio da crítica galega, o premio da Asociación de Escritores en Lingua Galega, o premio de Amnistía Internacional, o premio da Asociación Galega de Editores, o premio Antón Losada Dieguez, o premio Ángel Casal, o premio Soledad Elga de narrativa, o premio da crítica narrativa, premio da primeira gala do libro galego no ano 2016, o premio Follas Novas do libro galego tamén polo mellor libro de poesía, o premio Follas Novas tamén polo mellor libro editado, e todo iso falando de libros e de literatura, pero tamén tiveches o premio Mestre Mateo polo mellor guión de Todo é Silencio. Para nós é un placer, vou vos deixar solo para no último minuto o que para nós é máis querido do que poderíamos falar de Manolo Rivas, que é socio desta casa, socio de Alexandre Bóveda desde hai anos, así que aproveitando iso vos deixamos un papel por se queredes formar parte dese clube exclusivo que somos socios e socias da Asociación Cultural Alexandre Bóveda. Graciñas, Manolo, por o traballo de sempre, graciñas por facer de nós máis lectoras e máis lectores e por ese compromiso coa lingua, co país e coa decencia, non que son as cuestións que ti falabas para este tema. Gracias e están na casa. Pois sí, é verdade que me sinto na miña casa. Agradezo moitísimo, de verdade, o convite, veño con moito gusto. Este é un hábitat, non? Comezando polo nome, pero por toda a xente que fai posible que se manteña este almeiro. Vou falar bastante, vou utilizar
algunhas ocasións, hoxe na intervención a palabra almeiro, teño de especial querenza porque nun primeiro momento coñecina por Cunqueiro, pensei que era unha palabra, digamos, pois, sí, rescatada, pero máis fruto da súa imaginación, pero até que comecei a comprobar a xente do mar de que efectivamente é unha verba popular, non? Sobre todo da xente, digamos, da xente veterana, non? Da xente do mar que o teñen como parte do seu vocabulario máis vivo, esa contraposición no mundo submarino entre Almeiro, que é o lugar de cría, o lugar do cardume, o lugar de Eros, non? Por contrapunto estaría o que chaman a marca do medo, non? Que a marca do medo é o lugar do esquilme, o lugar onde non van os peixes, que din que non teñen memoria os peixes, pero parece que algunha teñen, porque ali onde se pescou con dinamita non morre, non? Ou tardan moito, non? En volver. Entón, pois para min este é un almeiro, non? A Asociación Alexandre Bóveda, non? Penso que unha das cousas fundamentais para o futuro é que esta auténtica rede, non? Porque xa sabemos o uso que se fai moitas veces da expresión rede social, que ten pouco de rede social, moito de rede de apreixar na marca do medo, non? Entón, pois, oxalá se multipliquen, non? Xa existen, por sorte, máis almeiros como Alexandre Bóveda. Así que, grazas por acompañarme neste almeiro. Eu o que fago en cada acto é procuro aproveitar para ler un poema ou dous, se podo, non? Aproveito a ocasión, normalmente escondo o libro, pero esta vez poño aquí, nun momento se que está xente un pouco despistada, meto un poema. Entón, hoxe vou comezar así con o primeiro, porque penso que é do último libro, que se titula O que fica fora, e que ten moito que ver co que nos trae aquí, non? Con este ciclo de pensar o futuro. Tamén quería traer unha boliña que se parece un pouco a este vaso, que onde ves o futuro, pero non a de encontrado o que significa, penso, ten algún tipo de significado. As casualidades sempre son causalidades, e é que o futuro anda un pouco abochado, non? Neste caso a boliña non sei onde está, en que lugar, como andamos nómades tamén nos, a familia, pois, pero espero encontrarla no futuro. Ben, o poema que penso en unha parte da intervención, porque fala realmente do que nos convoca, non? Que deste último libro que fica fora, titúlase A liña do horizonte. Entre o primeiro e derradeiro faro, a liña do horizonte. Ese é o camiño, a liña do horizonte, por onde van as ceibas, as palabras. Estános a roubar a liña do horizonte. A cobiza, a impaciencia depredadora pairan sobre nós como rapina. Érgueste e non a ves, a liña do horizonte. Non ves o carreiro no sagrado mar, o que une o visível e o invisível. Non ves as boias, as balizas das palabras que aínda queren dicir contra o silencio. Cando desaparecen as palabras, cando son queimadas polo mal de aire, fumigadas por herbicidas estupefacientes, envenenadas pola nova estricnina que suspende as conciencias, cando son demoucadas as alas das palabras, escachadas as polas, demudadas as intérpretes do vento, fanados os brazos para que non fagan signos, cando se arrincan a lingua as palabras, cando son sometidas a trata, cando son un número marcado a ferro quente no pel, cando esmirran as palabras nese valeiro triste, trepanado, amnesia retrógrada,
de esquecer o que son, o que dicían cando fosen de si, que é o que fica en pé. Que irreductível fortaleza de bandeiras de néboa. Onde o lugar no que aniñan onomatopeias rebeldes, os chíos insumisos, palabras non destinadas a ser ditas e que se botan fora como seseo de curuxa ou canto de mouchos en orellas. A linguaxe críptica das cores, o alfabeto invisible dos cheiros, os idiomas dos ventos, o morse do estrelampo. Que é o que fica en pé? O que fica fora? O que anda as ceibas na liña do horizonte entre o primeiro e o derradeiro faro. Bueno, este é o poema. Ben, falar do futuro, a parte de situarnos na incerteza, evidentemente, pero eu penso que compre ver máis ben a visión cara ao futuro e velo como parte da nosa vida, en vez de establecer esas fronteiras convencionais no tempo. É dicir, en 1984 hai unha consigna no libro de Orwell, hai unha consigna moi interesante do poder, claro, un libro tan anticipatorio, esa distopía, di quen controla o presente controla o pasado e quen controla o pasado controla o futuro. Por iso é unha cuestión fundamental. Eu hoxe vou falar moito de memoria, falando de futuro e de saudade, a saudade do porvir, sempre a saudade, pois, digamos, o convencional sería situar ese sentimento de falta, de desacougo por algo que perdemos, pero por iso pareceume que podía ser pertinente, que podía ser significativo, que pensar, situar máis ben a saudade do porvir e aquilo que aínda non temos, pero que ten moito que ver co que perdemos tamén, co que lembramos, entón é unha cuestión fundamental para falar do futuro a palabra memoria. E máis, penso que cando se produce o problema, cando hai algo que disturba e que nos perturba, é justamente cando temos a sensación de que o futuro é algo sobre o que non temos que dicir, o que se nos vai, ou algo que se nos vai das mans. E aí unha primeira idea, pois o verbo disto sería a de que neste período de tempo que vivimos, que é un período que podemos denominar de Mayday, unha chamada de alerta, de socorro, que somos conscientes de que vivimos un período excepcional, crítico, dende logo por esa situación de alarma xeral, planetaria, que é a denominado quecemento global. Tamén se utiliza moito máis o termo cambio climático, pero é moi interesante ver algún documental de como algunha fundación conservadora fixo todo o posible por impoñer, desplazar, digamos, a expresión quecemento global para impoñer a de cambio climático. Parece como unha cousa máis neutra, cambio climático, home, pode haber mañá un poquinho calor, pasar mañá un pouco máis de fresco, o cambio climático como que, digamos, que implica menos. Por iso é tamén unha cuestión fundamental. Falemos do futuro, falemos da memoria, falemos do que é esa cuestión de como movemos a lingua, é dicir, como utilizamos, como falamos e como utilizamos as palabras. Efectivamente, estábamos non hai moito nunha atmosfera histórica, nunha situación
Está sendo todo de matices, non? Aquí, unha das primeiras cuestións é evitar como sesa a linguaxe que quere dominar, non? A linguaxe, digamos, do final, a linguaxe do sermón, do discurso, a linguaxe apodíctica, non? Que afirmas algo e non agardas resposta, que estou con isto tamén definindo un pouco o noso tempo, non? A linguaxe que non quere dominar era unha das, digamos, dos trazos que Albert Camus consideraba imprescindibles para facer, para el falaba do xornalismo, non? E penso que tamén estaba a falar claramente da literatura e do uso da lingua en xeral, non? O non tratar de dominar, senón de compartir. Ben, estábamos nun período, non hai moito, no que, por exemplo, había unha grande convocatoria para toda, pensando no futuro da humanidade, unha convocatoria aberta, unha convocatoria optimista, na que había unha vibración digamos, de almeiro, de excitación creativa, que foi, por exemplo, Porto Alegre, e os cumios que houve pola terra. O lema, como sabedes, era outro mundo é posible, non? Outro mundo é posible é aquilo que nos convocaba. Sí, que se estaba a pensar no futuro, e era un futuro, digamos, que, como diría un dos, o Neil Krenya, que brasileiro, que escribiu, por certo, un libro que posterior a este estado de optimismo, que é ideas para adiar a fin do mundo, non? Para evitarlo, para retrasar a fin do mundo. Unha das cousas que dicía aí, que me parece unha idea maravillosa para a autodefensa e para aplicar individualmente e colectivamente, é que cando nos esmaga o ceo, que nos esmaga bastante de cando en vez, non? O que hai que facer é turrar del para arriba, non? Para respirar e ver mellor. Eu utilizaba, a mí lembrou-me unha frase que tiña a miña nai, non? Que decía, cando había moita treboada, fose treboada atmosférica ou treboada de outro tipo, humana, decía a miña nai, parece que van caer as traves do ceo, cuidadiño, non? Entón, cando leo a este este brasileiro, inmediatamente conectei con a miña nai e digo, mira que interesante, nos está respondendo aquilo que dice a miña nai, que se caen as traves do ceo hai que termar delas, sostelas. É unha tarefa evidentemente comunitaria. A palabra comunidade é fundamental, non? E palabras que hoxe están no centro dos debates como liberdade non se poden pensar, reflexionar, utilizar se non é acompañadas da idea solidaria e da idea comunitaria. Un dos problemas que temos para este Estado, falaba de que vivíamos un período de relativo optimismo, ben sabemos o que pasou, é dicir, un tránsito, as cousas en pouco tempo, ademais, suceden, cronolóxicamente, situámonos nun tempo en que o lema era outro mundo posible, e, por exemplo, aparece en Francia un libro moi indicativo, o título, do que estaba a pasar, que outro fin do mundo é posible, que ten que ver con este que citei antes de ideas para adiar a fin do mundo. É dicir, que en pouco tempo pasouse nun estado de relativo optimismo histórico, de unha nova mundialización, internacionalización, que é algo fundamental. Penso que temos, digamos, a hora de pensar o futuro e vivir que hai que pensar o vivindo o presente, non? Tecendo o presente, respondendo a esta idea tan negativa do 1974, non? Tratar de que non nos controlen o futuro, pois, dende logo, é
fundamental, digamos, esa idea de que o dilema ao que nos enfrentamos é comunidade ou caos, que é unha idea de Luther King, pero ampliable, non a todas as cuestións. Estamos falando do presente, é dicir, como pasamos en pouco tempo, mesmo se, digamos, xornalísticamente ou no acontecer, podíamos ilustrarlo con cousas como que Lula pasa de ser unha referencia esperanzadora para moitísima xente no planeta, representando a xente máis humilde, aos países chamados países emerxentes, e sabemos que a través dun instrumento moi utilizado polo neoconservadurismo, polo neofascismo, que é a lawfare, ou a guerra utilizando os estamentos jurídicos reaccionarios, pois esa persoa que encarnaba a esperanza, que hai outros casos semellantes, paralelos, como pasa a estar estigmatizada e mesmo acabou estando preso, e finalmente o que agora está procesado é o xuiz que meteu o que máis fixo para meterlo na prisión. Ben, hai moitos, xa sei que aquí hai moitos matices, moitas cuestións que nos levarían a deseo, pois sería un tema que pasou en Brasil, pero bueno, é para ilustrar, utilizando un pouco como metáforas, como os tempos viraron, como cambiaron, e estamos nunha situación, eu gostaría de utilizar outra imaxe, falase moito dun concepto que desenvolveu un psicólogo e profesor de xestión tamén en Texas, que se chama Anthony Cloud, e que el fala da gran dimisión. Ben, de primeiras, pode parecer que isto da gran dimisión nos leva a esa visión pesimista de fuxir da realidade, cando, por exemplo, Kafka dicía, a onde hai que fuxir, o mellor sitio para fuxir é a realidade, botarse cos brazos abertos na realidade, é un sitio de fuga extraordinario. Eu comparto totalmente, penso que a realidade é un sitio interesantísimo, non a realidade esta os feitos alternativos, a realidade mentida, non, a realidade, esa realidade que dicía John Berger que temos que salvar, hai que salvar a realidade. Salvar a realidade significa establecer as conexións, as causalidades, os porqués, non presentar como fan tanto no mundo do xornalismo, nos grandes medios, como as cousas como feitos illados, casuais, que pasan de súpeto, o Brexit pasa de súpeto, no Brexit viña traballando dende moito tempo, como sabedes, a Margaret Thatcher e o que representaba ese novo conservadurismo, e mesmo cando invitaron un día a Bruselas a dar unha conferencia nunha universidade sobre Europa, mostrouse unha das conferencias máis cínicas que se poden escoitar. Bueno, hai moitas, pero moita competencia. Pero, como ela di, pero non entendo, aí non está por que me invitan a min a falar de Europa, se eu o que quero é destruir Europa, non? Pero dixo así, tal cual, non? É dicir que non, o Brexit non é que pase de súpeto porque o tipo este tan habitual dos pubs, o Boris Johnson, pois, e algúns outros, pois, convencen a xente un día así de moito vento en Inglaterra de que hai que sair. Non, está, digamos que hai unha programación. Bueno, a gran dimisión, tal como é unha idea que expresa o que está a pasar hoxe no mundo do traballo, está, neste caso, aplicado fundamentalmente a Estados Unidos, onde hai millóns de persoas, é un fenómeno moi interesante, que están deixando o seu traballo, abandonando o traballo. Os que se cabrean moito con iso, sobre todo empresarios, o determinado tipo de empresarios, chamanlle os quitters, os desertores, se nos marcha esta xente, pero que quere, non tiña traballo. Evidentemente é unha fuga, o ano pasado falase de 4 millóns de persoas, de xente que se sinte, digamos, nunha nova esclavitude, que non quere que o seu traballo que o afogue, ese abaratamento humano, ese precariado constante do 7 por 24, 7 días, 24 horas, en fin, que tan espallado o modelo. Entón hai como unha revolución silenciosa, non se expresa con grandes manifestacións, nin
ten esa forma dunha revolta, senón que é un proceso, non? Que se está a dar e que ten moito de comunitario, é dicir, o comparte moita xente, pero ten moito peso a liberdade persoal tamén, non? Penso que é interesante que hai este uso da liberdade, non? Frente a manipulación, ese secuestro das palabras de liberdade. En 1984 tamén di Orwell, non en 1974, pero George Orwell, o autor en 1974, di o novo fascismo vai vir camuflado coa bandeira da liberdade. E vemos como efectivamente se utiliza, non? Moi particularmente, moi descaradamente fixose nas eleccións na Comunidade de Madrid, non? E que, claro, a interpretación que fase é liberdade para facer o que te peta sempre. Claro, quen ten máis poder vai facer máis o que te peta, non? Facer o que me peta, liberdade para explotar, liberdade para non ter asegurada a xente que traballa na casa, no chamado servicio doméstico, liberdade para facer cos medios de comunicación o que manipularlos tamén como queira, é dicir, liberdade para oprimir, non? Como houbo en tempos, cando se debatía moitísimo o tema da esclavitude, porque había moita xente que estaba a favor da esclavitude, quero dicir, xa sabemos que hai moitos tipos de esclavitude, pero o que chamamos históricamente de esclavitude, non? E por suposto que tiñan os seus xuíces, todo un aparato estatal a favor para mantelo, como sabedes, en Cuba non acabou a esclavitude sendo parte do Estado español, nin siquiera lle chamaban colonia, era parte integral, e a esclavitude foi o último lugar, non? Se decidiu da esclavitude, se non me equivoco, en 1880 ainda, non? En fin, entón, liberdade, eso, as palabras, penso que responde, non? Isto ten que ver moito co futuro, dicir que a primeira cautela, a primeira reflexión que temos que facer é que pasa, penso que é fundamental que pasa coas palabras, que pasa coa linguaxe, non? Na dimisión, na gran dimisión, ten este sentido que tamén está se estendendo en outros países, seguramente dase aquí, non dunha forma aínda tan masiva, porque as condicións tamén económicas son diferentes, o índice de paro é altísimo en relación con outros lugares, pero, bueno, dase máis en Francia, no Reino Unido, aparte de Estados Unidos. Pero podíamos darle a volta un pouco a palabra, de feito hai xente que o está utilizando e dicir, bueno, pero tamén hai outro tipo de división, non? Hai unha gran división, unha compañera dun medio alternativo que se fai en Madrid, que se chama Contexto e Acción, que penso que é moi interesante, porque é escribir en profundidade, non? Non é ese tipo de xornalismo sobre o que tense ironizado tanto que o xornalista é aquela persoa que ten unha sabiduría oceánica dun milímetro de profundidade, non? Entón, digamos que hai outro xornalismo que profunda, que se detén nas cousas, pero que tamén está en crise. De feito, escribiu hai moi poucos días, escribiu unha compañera, Vanessa Jiménez, un traballo interesantísimo falando a outra gran dimisión, a gran dimisión dos lectores, e despois unha situación que eu penso que seguramente, despois conversamos un pouco, non? A ver como vedes, pero é unha situación de cansanzo democrático, non? Diríamos así, de desactivación, dunha melancolía democrática, dunha saudade democrática, podemos decir tamén, non? É dicir, a xente, non digo que este nunha situación, moita xente que comprometida, moita xente que ten outro xeito de ver as cousas, ou moita xente que simplemente ten ese acto tan importante de chegar ao día, pois, tomar posición a través dun voto, ou de expresar a súa opinión nos ámbitos en que se mova
a mí fai moita gracia cando se fala de líderes de opinión. Para mí os verdadeiros líderes de opinión é cando encontro alguén nunha tasca, nunha taberna, non? Que está dando no cravo, non? Digo, aí está o líder de opinión, non? Cando ese tipo de activismo, non? Que se fai nunha conversa, digo a tasca, pero pode ser en calquera escenario, non? De encontro, que tamén son imprescindibles realmente para pensar a sociedade do futuro, non? A crise dos espazos comunitarios, cada vez penso que temos que construir máis redes, manter máis redes presenciais, máis do que sería escolas de democracia tamén, porque eu penso que este desacougo, esta especie de proceso de descivilización que se está a dar, non? E que se manifesta sobre todo na brutalidade de moitas intervencións, de moitas palabras que hai tempo non escoitábamos, non? Había como máis disimulo, non? Agora hai como unha especie de falta de decoro, non? De soltar, non? As arroucadas e con descaro e mesmo con fachenda, non? É dicir, eu por lo menos é algo que se observa, non só se observa ao mellor na rúa, con conversas así que andan polo ar, sino que nos propios cada vez hai máis medios onde se expresan opinións e análisis que teñen, que son ese tipo de pensamento bruto, non? Que foi o que levou en varios estados, en Estados Unidos a Trump ao poder, e vemos en Europa que estamos no Estado español, dende logo que estamos vivindo esa situación, ás veces penso que por parte de algunha xente dun xeito bastante frívolo, non? Ou con bastante inconsciencia, non? Vendo que é unha cousa pasaseira, isto tal, xa estaba aí, ora que tal, pero non, é que xa estaba dentro do partido outro, que se separaba, que sabía, non, é algo diferente, ese tipo de procesos que ademais que cando nos decatamos cambiou o xeito de falar, cambiou a realidade, cambiou as palabras dominantes, cambiou a conversación, a conversa. Se antes estábamos a falar outro mundo posible, agora estamos, pode que a conversa cesa a ver a enxurrada que ven en riba, non? Cuidado, non? Aí en bioloxía é outra cuestión fundamental, non? Para pensar o futuro, estou así infiando distintas temas. En bioloxía hai un concepto que así de entrada pode parecer un pouco pedante, pero científico, que é o que chaman os estándares base cambiantes. Dentro da perspectiva da ecoloxía, non? O estándar base cambiante consistiría no seguinte: eu na miña infancia saía botábame fora da casa ali no Castro del Viña e dabas 2 pasos e pola noite vías un carreiro de vagalumes, non? Estaban ali, o carreiro de vagalumes, aquel que está no poema de César Mariño, estaba na realidade, non? Agora só está no poema, xa non está na realidade. Escoitamos ben o dos grilos, xa me parece, digo, pero estarei un pouco mal de... non? Porque parece imposible non escoitar grilos como os que escoitaba, bueno, se non digamos noutro sitio onde estivemos a vivir, non? En Arzúa ou en Soneira, digamos que era parte da... non? Esa música da noite, do día, non? Mesmo podemos ir vendo Cabaliños do Deiro, podemos ir falando de cousas, non? Podemos pensar que en Galicia existiu o oso. Un dos últimos en matar foi un gobernador civil en Ourense, por aí, no ano 54, non? Están nos xornais. Abatido el último oso, como nunha gran fazaña, prolongación da guerra, non? Abatido o último oso por o gobernador civil en Ourense, non?
pero no 60 ou no 70 e pico, 77 creo, foi abatido a último galo do monte, a última pita do monte, non? Dos Ancares, que agora xa só están do outro lado, nese Oviedo. Ben, eso que antes se vía, eses vagalumes e eses grilos, para min son parte da realidade, da paisaxe, é parte, non? Se tivera que definila como era a miña paisaxe, pois sería así, non? E o cuco que pasaba, había unha pena, un penedo maravilloso na zapateira que se chamaba a pena do cuco, e agora non hai nin cuco nin pena. Volvín un ano e dixe, pero que foi da pena do cuco? Porque iso tampouco é tan fácil de facer desaparecer. Pois desapareceu da pena do cuco. Bueno, entón, eses estándares basicamente para as xeracións vindeiras, para o futuro, iso xa non é realidade. É dicir, a realidade que viven é outra. Hai ainda algunha referencia, por sorte hai referencias, non? Entón, penso que un xeito de encarar o futuro ten que ser, digamos, vou ir falando como de antónimos que se xuntan no mesmo lugar no que estamos, conviven pulsións contrarias, e unha delas sería a extinción e a desextinción. A saudade do porvir para min teria que ver ca desextinción, con procesos de desextinción. Non son procesos de desextinción, desde logo no cultural, no lingüístico, non? Pero mesmo tamén coa natureza, é dicir, é posible esa desextinción. É posible que o único bosque atlántico que non se san as fragas do Eume, é posible que haxa moitos máis, non? É posible que iso vaya acompañado da extinción digamos, da política do dano, non? Como que ilustra moi ben o que é Ence en Galicia, non? Entón, volvendo ao tema de grande emisión, a preocupación, o que eu penso que nos sitúa unha especie de intre haletiano, decisivo, non? Digamos, loitar contra esa deriva, deriva de renuncia, de desbandada, non? De dimisión, de meterse cada quen na propia cuncha, desentenderse dos procesos colectivos, que no fondo, detrás dese discurso da brutalidade, que como se dicía no tempo aceleradísimo, no tempo en que se puso o nazismo en Alemania, como as palabras iban pavimentando cada día. Máis Víctor Kempner, un filólogo extraordinario, non? Sobrevivente e tal, ele falaba, cada día iban botando unha pinga de arsénico nas palabras, e cando te dabas conta xa non significaban o que antes, non? Porque, por exemplo, o uso do pobo, da palabra pobo, que pasou de ser un uso progresista, non? Un uso que era parte, digamos, dos discursos de Luxemburgo, era máis ben, non? O trazo característico da linguaxe alternativa, non? Emancipadora, como pasa a ser repetidamente, non? Utilizado a través dos 24 millóns de aparellos de receptores de radio que repartiu o rei, non? Que se encargou de repartir un pouquísimo tempo para que cada quen tivera unha radio e estivera todo o tempo escoitando. Pois pasa a ser a palabra pobo sinónimo dos nosos, dos deles, non? Do partido nazi. E aparece o automóvil do pobo, aparece todo continuamente repetido, non? Entón, eses son procesos, esos estándares base cambiantes que podense dar moi aceleradamente.
Agora, os vagalumes temos que velos nos poemas, e outras cousas temos que encontrarlas nos poemas, pero é posible a desextinción, claro que sí, que é posible a desextinción. Eu tiña unha especie, o que pasa que tamén tiña un problema co meu uso do tempo, con dosificación, meto unha especie de trastempo, porque tiña unha especie de cronoloxía que me parece interesante sobre esta desextinción, sobre Palmeiro, Marca de Medo, excitación, por exemplo, falando do réxime nazi, hai un libro extraordinario, un clásico, claro, que é a psicología de masas do nazismo de Wilhelm Reich, onde el contrapón, explica unha das contraposicións fundamentais nas que vai explicando de como pasou todo iso e dun xeito tan acelerado. Non é porque toda a xente estivera ali esperando semellante cambio, non? Que va, a xente seguía como outros momentos históricos, como pode ser este, non? Pero que pasa? Que pasou aí, entre outras cousas? Entón, unha das confrontacións, digamos, das contraposicións nese lugar de antónimos, explica a través da loita entre a excitación creativa e afectiva. Utiliza as dúas palabras, excitación creativa e afectiva na xente. No noso interior temos unha excitación creativa, unha excitación asociada ao rescate, ao optimismo, e, por outro lado, unha excitación destructiva, o que sería, en términos freudianos, a pulsión de Eros e a pulsión de Tánatos, a pulsión do destructor, a pulsión da morte. Iso está dentro de cada quen de nós, e está aí loitando continuamente. El trasladaba o que ocorreu neses poucos anos, nesa presa de anos, nese tempo en Europa, e penso que de algún xeito dase con ritmos, por sorte, non tan intensos ou tan acelerados, pero que está aí tamén ese contrapunto entre hai unha excitación creativa realmente de outro mundo posible, unha excitación creativa de proteger a natureza, proteger as relacións comunitarias, proteger as liberdades, proteger os dereitos, loitar evidentemente contra a gaiola das gaiolas, que é o machismo, que é algo máis que a expresión tan terrible de violencia, pero hai tamén un xeito, digamos, de construir que nos atinxa a todas e a todos, digamos que iso que chamamos machismo é, dende logo, un problema gravísimo para as mulleres que sofren maltrato, violencia, do tipo que sexa, desigualdade, pero é un problema de toda a humanidade, é un problema, o primeiro problema do home, entón é unha loita emancipatoria que atinse, en primeiro lugar debería atinxir os homes, entón está esa excitación creativa que sería emancipadora, que sería no que se comentou, falouse antes o verbo do tema do crecemento. É verdade que se utiliza esa palabra e que hai que decrecer económicamente, hai moita xente que vota, mira para outro lado e a ver quen vota este discurso, de que hai que decrecer, de que hai moito desvalde, e que a cidade da cultura só ten un defecto, que non sexa unha pirámide invertida, porque xa que fixeron algo tan desconstructivista, non debo facelo realmente adrede, é como cando concebiron a cidade da cultura hai unha idea deconstructivista, porque o arquitecto era realmente un deconstructivista, foi o único coherente en toda a historia, para ele dice, vou facer un museo onde non se podan colar cadros, vou facer unha biblioteca onde non se poden poner libros. Era un deconstructivista plenamente coherente, o que non eran coherentes foron os que lle deron o chollo,
Porque, claro, hai unha definición de Derrida que se estes leran, se preocuparon un pouquiño cando lle deron cando fixeron esa concesión. Derrida dicía o deconstructivismo é facer unha piscina sen auga, non? A verdade que é unha idea moi bonita, non? Camiñar por unha piscina sen auga, non? Ten a súa gracia, pero para nadar non vale, non? Que penso eu, non? Bueno, entón, estábamos ca excitación creativa, a excitación destructiva, e tamén este outra contraposición, o tema do decrecemento. Por que non falar? Penso que hai outro xeito que é o mesmo, pero nesa contraposición, pensando nesa saudade do porvir, por que non falar dunha nova abundancia, de novos xeitos de abundancia? Porque o crecemento vai asociado sempre a esa idea, con algunhas excepcións, como sabedes en Nova Zelanda, pois retiraron o concepto do PIB, retiraron o gobernada por unha muller, retiraron cambiaron o concepto totalmente de orzamentos, non? Realmente ali son participativos, non é que se é participativo o 0,01%, non? Son participativos xenéricamente que falan de orzamentos do benestar social, non? Entón, penso que esa idea de decrecemento, que pode ser unha idea que leve a moito receo, que non sexa ben entendida, e que evidentemente que hai xente que entende ben, pero como está asociado ao crecemento, a esa idea de progreso, digamos, sin freo, non? Un progreso infindo, non? Pois evidentemente que eso leva a un desbalde, leva ao queime literalmente da humanidade da xente e ao solugamento de gran parte do planeta, ben, leva ao desastre. Pero se pensamos en termos de novas abundancias, penso que si é outro xeito de expresar a saudade do porvir, non? Novas abundancias de tempo libre, de lecer, non? É absurdo as horas que se traballan, non? A maioría da xente. Evidentemente tamén hai que pensar que tipo de traballo, non? Pero abundancia de cultura, non? En todas as expresións, vou dicir, abundancia de creatividade, abundancia da afectividade. Gisbert, cando falaba, dicía, vostede que pensa da democracia? Dicía, o poeta Beat, que ademais era moi ácrata e tal, dicía, a min interesaría a democracia se fose unha democracia afectiva, non? Dicir, que fose acompañada, igual que dicíamos, liberdade solidaria, dunha, que é unha palabra tamén que se perdeu, por desgracia, unha expresión que se utilizaba moito cando, mesmo na xente máis lúcida da transición, falaba, temos que crear unha confianza básica, non? Da xente, que non romper ca dinámica que é o que define as dictaduras e os autoritarismos, e que agora se retoma outra vez con estes discursos da brutalidade, a dinámica de amigo e inimigo, non? Afecto e desafecto, non? Se estás ou es dos meus, tal, que é propio non de partidos políticos. Según Edmund Burke, un partido político sería aquí aquela organización que defende un grupo humano, pero que procura no seu programa, no seu enfoque, defender os intereses xerais. Se non fai iso, se defende os intereses propios, os intereses de secta, non hai que chamar de partido, hai que chamar de facción, non? E xa o seguinte paso, a seguinte metamorfoses, que por desgracia tamén estamos vivindo aquí, sería organización criminal, non? Sería partido, facción, organización criminal, non? Que nesta corrupción estructural, porque é unha cousa que se leva décadas, non podemos falar de feitos casuais aquí tampouco, non? Mira que pasou, hai que, digamos que este fracking que nos fan da información, pois parece que o Gürtel non ten nada que ver con Kitchen, que son como series distintas, non?
títulos para series distintas, non? Variantes, así cando realmente está todo interconectado, non? E hai xente ademais que vai transportando o fío, non? Un personaje como Villarejo, unha cousa que a verdade é que xa estaban Valle Inclán, xente deste tipo, non? Cando falaba de la jácara matona, non? Valle Inclán, esta trinca picarada na Costa dos Milagros. E digo, pero a trinca picarada está por aquí ainda, madre do Señor, non hai maneira, non? Entón, digamos que novas formas de abundancia de lecer, de cultura, de educación, de erotismo, de afecto, non? De natureza, son realmente esas cousas que máis se pode parecer o rescate desas cousas, que máis se pode parecer a felicidade, non? Sabemos que ese sentimento de felicidade non existe como continuo, por sorte, pero sí que a procura, non? Esa procura, dicía Elías Canetti, a procura do corazón perdido das cousas, é parte da saudade do porvir. Outra, neste lugar de antónimos, outra contraposición, non? Que a mí me parece tamén esencial, non? Sería o que chamaríamos círculo, nomeías a corrupción, pero normalmente cando falamos de corrupción pensamos en termos de apañar, non? De trincar, sí? Da trinca picarada, de levar sobre todo o que atinse o comunitario, non? O común, meter a man, non? Aí nos orzamentos, non pagar impostos, é dicir, eu cando penso, cando se utiliza a palabra patriotismo, sempre me acordo, non, de Habermas cando dicía, o único patriotismo serio que hai é o patriotismo fiscal, o resto é un pouco de folclore e tal, pero se eres patriota de verdad, o patriotismo fiscal, non? Debería comenzar por aí, non? Pero, ben, a corrupción, eso, vémola máis como esa parte delictiva, como foi o chapapote, non? Que se movía entre augas, non? Ás veces se semella que o mar que está limpo, pero ese foi el pesado, a peor escolia que nos vamos dar aquí, pois movíase moito entre augas, non? Até que chegaba, se facía visible na costa, non? Pois é ese estado de cousas, non? É un estado de cousas, ves, ademais, que iso, sistémico, non? E que con moitísimos estamentos comprometidos e que non é alleo a este proceso, digamos, de reconquista do poder por parte do que eu, a mellor definición que penso que existe do franquismo é a ocupación da mafia, cando o Estado é ocupado pola mafia, non? É dicir, que non é só unha cuestión de conquista militar, é algo moito máis amplo, non? Entón, o círculo vicioso teria que ver máis con este estado de cousas, digamos. A contraposición sería o círculo virtuoso. Isto aparece nun libro que a mí é outro clásico e que para mí é unha referencia fundamental, non é xente, digamos, de marxismo radical e tal, é unha xente que reivindica un estado de decencia común, non? James Robinson, Domus, outro ten un apelido, Damasceno, non? Escribiron este libro que por que fracasan os países, e digamos que o que atravesa o libro é esta contraposición do círculo vicioso e o círculo virtuoso. Eles utilizan como referencias, como exemplo concreto, falan de moitos máis países, falan do mundo, pero escollen como exemplo a historia de Perú e a historia de Dinamarca, países que foron
a súa maneira viviron pobreza, viviron migración, e tal, como é tan diferente, non? O resultado e a situación dunha e doutra sociedade, non? Entón, pois claro, pero é un país que ben está intentando sacudirse sempre, os países intentan sacudirse sempre, canto máis queren a liberdade, máis os esmagan. Aquí temos nós a experiencia, evidentemente, houve tanto tempo de absolutismo e de dictadura, non porque o povo non queira a liberdade, sino porque a quere demasiado e desconfían do povo, non? Por iso sempre houve unha bota en riba, non? Pois pasan moitos outros países. Ben, o círculo vicioso sería ese onde a maioría das fortunas se manteñen sempre, se herdan, non? Están o 75-80%, é dicir, hai pouquísimo trasvase social, pouquísimo contacto social, evidentemente, moitos privilexios, un régimen estamental que non administra a justicia como son os mesmos, os intereses dos mesmos, case sempre, e o mesmo podemos dicir de cada estamento, non? E, claro, o modelo contrario, para non estendernos máis, pois, que neste caso en Canaria Dinamarca, que era un modelo tamén para Castelao, cando falaba de referencias, Castelao tamén hai que traballar todo o posible por a desextinción, non? Castelao é moita máis que outra xente, non? Entón, en Dinamarca, evidentemente, pois, é moito máis posible que unha persoa que nace en condicións humildes pois ocupe o traballo que lle gustaría ser, é dicir, o tema, por suposto que hai herdanzas e tal, pero a porcentaxe non ten nada que ver con ese 75-80%, digamos, de control da riqueza, en fin, é outra cultura, non? É moito máis, haberá privilexios, pero son moito máis controlados e moito máis reducidos, non? En fin, quero decir que na saudade do porvir penso que é fundamental ampliar, xa sabemos que non hai sociedades perfectas. Eu, cando discutimos así de política, digo, non creo na milagre por un voto de que chevar, non, porque hai xente, mira o que fixeron, non sei que, pero hai que tamén mirar as cousas na súa escala, non? E ver realmente en que cuestións se avanzou, é dicir, se ponemos unha balanza, non? O que pasa que a balanza aquí tamén está bastante trucada. Eu de pequeno ia a unha tenda, non vou dicir o nome, era moi boa xente, pero aparte, pero ia a unha tenda que estaba a balanza ali. Eu era pequeno, claro, cando era pequeno, estaba a balanza máis alta ali no mostrador, era tamén taberna, non? Pero separado por unha mampara, pero durante o día fundamentalmente era a tenda, e atendió a unha persoa moi amable, hai que decirlo, moi cariñosa e tal, pero é un día de cateño de que antes de poner nada, a pesar, e pois me mandaban, pois, traer un pouco, traer o pan, que entón se cortaba, ou o que fora, non? Unhas mazás, ou unto, e tal, pero antes de poner nada, o sal, antes de a agulla, xa estaba en 10. E era un fenómeno que me chamaba a atención. Eu ao principio non... Sabe, eu tardo un pouco en chegar a conclusións, porque ten a ver unha viaxe, a ver, porque pode ser que teña un significado, que este enviando a mensaxe a balanza, non? Pero ademais fixaba máis ben que puña Toledo, Ohio, Oío, claro, eu leía Oío, non? E o meu padriño, que era unha persoa, un fenómeno, que había xante de especies e tal, era unha enciclopedia. Entón, recordo que o meu pai, porque eu dicía, Oío, e dicíalle ao meu pai, os mellores canteiros son os de Oío. Ali hai un cruceiro, non? Temos que ir a ver, facemos excursión daquela, temos que ir todos juntos, pasar un domingo ali, xa verás, pero o pai era albanés, xa verás como che vai gustar moitísimo, gustaba a pedra tamén, todo isto. E entonces dicía, claro, pois, se fan ben os cruceiros, pois falan tamén ben as balanzas. Quedaba ali mirando, hasta que me enterei que era Ohio.
As do gallo parece que tiñan 10 gramos por diante, non? Ben, pois iso, penso que non hai un sistema perfecto, non hai milagres, pero sí existe a política que pode, a política do dano, que fai dano á xente, que pasa o tempo e fixo dano á xente, moito dano, non? Pensemos en cuestión de servizos públicos, pensemos, temos que pensar moito no que vai pasar ca auga, todas as cousas que eran comunitarias son as que máis interesan ao capital, cada vez máis, non? Xa non digamos a luz, non? Con ese concepto extraordinario, que non aparece en ningún texto capitalista, pero que parece definitorio, que es beneficios caídos del cielo. Eso non está nin analizado nin pola Escola de Chicago, nin por ningún economista, nin por Karl Popper, nin por ningún liberal. Non aparece o concepto beneficios caídos del cielo, é novo no capitalismo, non? Que é como definen a estes beneficios, non? Que tiveron. Entón, que pasa? Que todos os recursos, pensemos no futuro, saudade por ver, todos os recursos que eran comunitarios, a auga, o saber, a transmitir o saber, non? A expresión, as expresións de festa, non? Festeiras, todo iso é susceptible de apropiación e de mercantilización, non? Entón, penso que na saudade do porvir, enlazo un pouco co libro, co título do libro que fica fora, temos tamén que cuidar moito o que ten que ficar fora, que ten que ficar fora do mercado, que ten que ficar fora do control político, e aí ven a cultura, non? E aí viña a cronoloxía que faremos outro día, non? Como dende o Correzione Rusticorum, aquel en que é o primeiro sermón para os galegos, nos que se lle di no século VI, despois do que pasou con Prisciliano e cos seus discípulos, non? Díselle: pero como podedes creer, seredes túzaros, como podedes creer que falen as árbores, que falen o río, as fontes, que falen as pedras? Como podedes creer que o demo ten máis poder que Deus? Fixademos que lúcidos eran. Non o que daba os sermóns, non os de Prisciliano, que xa se decataron de que o demo tiene máis poder que Deus. Entón, que pasa? Que a resposta ven, hai un silencio, supone que dirían, bueno, hai que darle razón, que che corten a cabeza. Vale, caladiños. Pero ven o cancioneiro, o gabeto portugués, non? En todo esa excitación creativa, maravillosa, que infala, sobre todo, a natureza. Martín Codas, a quen pregunta por onde vai o amado, pregunta ao mar, non? É dicir, todo aquilo que se tapara, que se magara, e aceito de excitación creativa resurde outra vez ao medio, non fronte a marca ao medo. É algo que se repite, é algo interesantísimo na historia da cultura galega. Un país que, salvo períodos moi excepcionais, tivo algo parecido a Estado, un país, como dicía Castelao, son unha patria desconhecida, cando estaba en Nova York, mirando en Manhattan pola noite, vendo como se prendían as outras luces nas fiestas, e el escribe, anota iso, case cego, anota: son fillo, de onde será esa xente? Eu son fillo dunha patria desconhecida, son fillo dun país invisible, non? É extraordinario como nesa adversidade histórica a excitación creativa, a pulsión de Eros, a saudade do porvir, vai para diante, non? Resiste, é o movimento do mar, non? Toujours recommencer, sempre recomenzar. É realmente momentos en que son do inferno, propios do inferno. O Marco Polo, de Italo Calvino, nas Cidades Invisibles, di: hai dous xeitos de non aceptar o inferno. Non, perdón, de aceptar o inferno. De aceptar o inferno. Un, dicir que o inferno non existe, meterse nel, formar parte del, o que non
non é para tanto. No. Estate por aí, algo que era, non? No inferno sempre hai bastantes actividades soterradas, bastante. Bastantes oportunidades. E outro xeito é dicir, de aceptar o inferno e dicir, sí, existe o inferno, claro que existe, pero vou ver no inferno o que non é inferno. Que a mí parece unha estrategia maravillosa, non? Diste, ben, sí, estamos, as caldeiras están a tope, esa carreira de cobiza máis velocidade máis cobiza, non? Que define o hipercapitalismo e todo ese síndrome que chaman fear of missing out, non? O síndrome a ficar fora, que é o tema todo de digital, non? O inferno, o mundo virtual, dicía, por vivirlo, é o inferno, non? Ben, xa sabemos que hai que buscar no inferno porque non é inferno, tamén hai cosas que non son inferno. Entón, buscando esas cousas que non é inferno, encontramos os almeiros, encontramos a posibilidade, non? De evitar a gran división, non? Nesa, decía, esa cultura podemos definirla como unha vanguardia incesante. A mí, de verdade, resulta que cando un está un pouco baixo, percorres, non, toda esa vanguardia incesante, esa vanguardia que os cancioneiros despois acaban sendo, desaparecen, acaban sendo envolvendo os libros do canon, ninguén se acorda, sabes, desa maravilla, dese tesouro, non, increíble, no que había centos de poetas, non, e de xente, era a lingua en cío, non, estaba viva. E despois damos un brinco no tempo, porque, bueno, poderíamos seguir todo o tempo, non? Pero damos un brinco como ven os séculos, o que chaman séculos escuros, que sabemos que ten tamén os seus momentos luminosos, pero ven efectivamente esa época de maltrato, de humillación, de desleixo frente á cultura galega, non? E volve outra vez, non? O almeiro resolve outra vez, é dicir, volven a falar os ríos, volven a falar as árbores, volven a falar as pedras, non? E claramente con Rosalía falan todo un auténtico almeiro, Rosalía, sí, un proceso de desextinción, o que fan extraordinario, non? Que con moita outra xente, evidentemente, mas repítese, nunca a vanguardia incesante sempre segue adiante, non? Está nese mariñeiro Manuel Antonio que con prácticamente un só libro contén todas as vanguardas de entreguerras, están aí, e diste, pero como pode estar aí? Chego a conclusión de que é o mar, non? O que está dicindo, agora hai que contar isto, agora hai que contar outro, non? Non fica fora do Estado, evidentemente, pero non fica fora dese carreiro de vagalumes, non? Desa vanguarda incesante. E cando despois do terrible crime, non? Que significou 36, xenocidio cultural, non? Como ben Pimentel e di, moveuse o silencio. O silencio que é un pasado que vai polo Fraga, non? É dicir, volve a falar, as árvores volven a falar, as fontes volven a falar, as pedras, e con Novoneira, e vai Novoneira e di, hai que guardar a memoria, hai que guardar, descubrir, sempre abrir paso, non ficar aí petrificado, non ficar aí fosilizado. Entonces, guardar, descubrir unha permanente descoberta e transmitir.
penso que aí está o pasado, o presente e o futuro.